Coincidindo coa celebración este sábado do Día Mundial da Diabetes, xorde esta exposición fotográfica que pode visitarse na Pobra do Caramiñal. Baixo o título Que a diabete non te pare, foi organizada pola Asociación de Nenos e Xente Nova con Diabete de Galicia de tipo 1, a Nedia. Nela recóllense un total de 21 fotografías realizadas polo fotógrafo Noyés Pichero, nas que pode verse aos propios nenos do colectivo, realizando diversos tipos de deporte. Coa mostra buscan visibilizar esta doenza e reflectir que poden realizar unha vida normal, cumprindo tamén os seus soños, como calquera outro cativo que non teña esta enfermidade. Nos desde a Nedia traballamos por unha plena integración, e non só nos coles, non, ou nos servicios hospitalarios, sino tamén en todas as capas da sociedade. Entonces tamén intentamos elaborar contidos de carácter cultural, facemos publicacións tamén propias, e intentamos estar presentes en todos os ámbitos, porque os nosos fillos e fillas teñen unha vida completa, están presentes en todo, xogan a baloncesto, corren en moto, fan absolutamente de todo, non? Poder facer unhas fotos onde reflexáramos o presente e o futuro dos nenos con diabetes, é dicir, que non teñen ningún problema, é unha enfermedade silenciosa que non se ve, non é como outras que se ven ou podes ver algún síntoma fora. Entón a idea era reflexar nesas imaxes que podían facer calquer cousa e que podían chegar a ser deportistas de élite, como hai deportistas de élite con esta enfermedad, ou personas en outros cargos. Entón, un pouco a idea das imaxes era eso, plantexar a imaxen deles facendo o seu deporte preferido e a súa sombra que reproyectara o seu futuro. Un pouco esa era a idea da exposición. Dende o Concello faise un chamamento á veciñanza, tanto do Concello como tamén da comarca, a que a visiten, xa que merece moito a pena. Dende a Concellería de Cultura da Pobra do Caramiñal, animo a toda a veciñanza a visitar esta exposición, non, para que coñezan a labor desenvolvida tanto pola asociación como polo fotógrafo que hoxe nos acompaña aquí. A mostra, con carácter itinerante, permanecerá aberta ao público na Casa de Cultura Raquel Fernández Soler ata finais deste mes de novembro. Conta coa colaboración da Deputación da Coruña.